24 horas, atendido por nós, as matronas, sendo este servicio exclusivo deste hospital, pois non existe ningún outro da comunidade galega. O préstamo de sacaleites e de camisetas de porteo, por certo, pagadas do noso bolsillo, porque a actual xerencia non se quiso facer cargo, así como a posta en marcha dun proxecto piloto para a prevención da depresión posparto, galardoado cun Premio Nacional de Investigación, eran só algunhas das actividades que se estaban a levar a cabo por parte das matronas neste servizo, que agora nos queren pechar. Todos os nosos esforzos sempre foron encamiñados a conseguir o maior nivel de calidade e satisfacción das nosas usuarias, a humanización do parto e o empoderamento das mulleres nesta etapa tan importante e inesquecible da súa vida e a dos seus fillos. Todo elo seguindo sempre as recomendacións das mellores guías nacionais e internacionais sobre asistencia ao embarazo, parto e puerperio. Guías que non todos parecen coñecer ou tal vez non as saiban ler.